Sigue todo mal. Epa, cuidado co coitelo, me cacho na Cuidado que cuidado que Está están aí co coitelo apuntando. Son máster en filloas, No, son catedráticas da Fai Universidade da falta ese Filloa. coitelo pa fillo. Sí, porque No, sabe que ese vive. pa que Jalloso non colla máis. Coitelo, sácate de aí. Ben, yo creo, porque debe levar 17, no que vai de programa. Entre unhas cousas e outras xa levo 3. Sí, Vai, vai por outra, vai, Pero vai. veña, a que Vai vides? por el home, vai por el. No. Viñamos Non a para falar que do digo. noso momento favorito do día tamén. Cal é o vosso Pa momento min, favorito? a sexta. A sexta é o teu? Houve aplausos. Son Vai. Así está, arranca aplausos. Siesta. A Carla é a xente. E a Marcos, Espérate que fai coro e cal todo é o coa festa. momento do día? Sí, o meu tamén é cando ela durma sexta. Porque é o único momento que non está berrando. Entonces, Ai. Falou aquí, mademoiselle. Que outro día me tincha a cabeza debaixo da agua e seguías berrando. Que berras por todo. porque son galego, en Galicia hai que berrar. Porque o que máis berra é o que ten a razón. Fran Cañotas non perde unha discusión desde preescolar. En su vida, vai. Pobre Fran. Perdeu el. Saúdo, Fran. Un saúdo para Para Cañotas de Parzúa. Andará a voltas con algo. Bueno, entón, que facemos? Bueno, Que hoxe micrófono. dirás ti, vamos poñer aquí o control da alcoholemia? No, si logo te recantos. No, esto imos poñer a xente do público a berrar. Ah, que ben. Pero con sentido. É para gañar as cuncas do luar. Unha cunca de luar. Cunca do luar. Pero se é un regalazo. Non ten ninguén. Ti tes cunca do luar? Eu non teño nin a cunca de luar nin seguro de descensos. Eu tampouco, tiña que telo que son do Deportivo. Esos son descensos. Ah, Hai moita retraca por aquí, no, ti tes a cunca do luar? Non. Non te la cunca de luar? No, porque Ti eu non tes a podo. cunca de luar? Non Eu podemos, tampouco. non podemos participar. Ostras, Pois xa se dixo Non sempre. podemos participar, senón podenos denunciar. Non podemos probar. Bueno, a ver, entón, que pasa Veña, cos berros de... Pois imos a coller obligados, como sempre, que Claro. somos os obligados. Veña, Venga, onde os estamos obligados, obligados? vamos para arriba. A ver, os que- volvendo os obligados. Venga, Venga, Elexiron, para arriba. elexiron, ¿Dónde estamos obligados? estos son voluntarios, Venga, claro. para No, son son completamente Voluntarios obligados, xa cho están Moi ben, contando. Non voluntarios. ves que veñen sin É ansia. por seguir a retraca de algúns que hai por aquí, A ver, que me ¿no? falta unha rapaza, onde vai? A ver, onde están os que teñen... Bueno, a Sacha aparece por ali. Pensei que dicían que no. A ver, Un onde vai a aplauso. obligada? ¿Cómo te chamas, por favor? Ven. Concha. Fina. Arriba, Fina. E tío compañeiro, ti como te chamas? Galloso. Home, caralho, Galloso. Ti con cal é o teu nome, Vente perdón. pa cá. Como é o teu nome? Faltanos unha. Armando. ti, vente Armando pa e Fina. E por último participante, Marta López. Marta. Moi ben. Vamos por aí, por aí. Bueno, a ver, de que se trata aquí? A ver, vide para acá. Oye, De que se pala. trata? A ver, pa cá ou pa lá? El es Vamos a pala ver. e ti paca. Vai, Ah, ti eu Ven pa para cá. aquí, ame como vas a estar separada de Vinde máis gallos. para adiante, veña, vamos estar ca xente cerca deles. Pois mira, Que isto pasa? é Isto que un medidor de decibelios, vale? Entón, para en palabras técnicas ven sendo para medirlle a tralla ao ruido. A tralla A é tralla técnico. do ruido, vale. Sí, sí, E sí. ponche aquí canto a ruido fai. mide o Vamos que? facer unha prueba. Moi ben, Vale, que hai que veña. facer? Tes que berrar e aquí vai marcar canto berrastes. Vale, correcto. O Vai que berrar, máis gallos. berre de vos leva a cunca do luar. Veña. Guau. Veña, vamos facer unha prova con gallos. Eu non Veña. toco. Para Non que? toques, son eu No, para que árbitro. se note que Veña. teta. Exacto. Pero con micrófono, Quita o vai micro deixar que micrófono. poden estropear. Ostras. Luar! Ole! Unha cachina, man. Canto fixo? 128,6. Eso sabe, Moi ben. eso é moito pouco. Moitísimo. Eso é Casi moitísimo. o límite. Estaba animalada. O sea, Moitísimo. vouche poñer un exemplo. Ninguén chegou a 130. Se É a que gente estuveche chega a cerca. 130, estuveche moi Poncho cerca. aí que é a Edurne. bastante. Xa sabedes como está o nivel, eh? 128. Está complicado, A ver, Fina, Marta, Armando, Armando. Espera, Espérame que- imos perder esta cousa bonita de facer berrar a Aitana. Home. Ai, por favor. Que Eu non pasa son un de pouco de berrar, xa vergonza. sabedes que No, son moi venga, que va a tranquila. berrar ti. Dalle pa aí. Dios, Que tal? que desagradable. Oh, Empatou. empate, chaval. Sí, señor. ¿Cómo va a estar? Pero cómo va a empatar? A ver, cómo vai a Empatou, empatar che con... Galloso. Guau. Da, a xuventud é o que ten. Gallosos somos igualiños, o único que nos cambia é a idade, o pelo, a estatura, nada, do resto iguales. Galloso Ah, é está de novo. trucado. Veña, vamos Bueno, a por ver, aquí. os Vamos con participantes concurso, veña. agora, veña. Veña, vai. Vamos a entrar en competición xa. A partir de Estáme ahora... preguntando, ¿puedo decir lo que quiera? Eu que lle contesto. Que sí. Que sí. Que sí, vale. Sí, güey. E xa está. Que significa sí, güey? A ver, tempo Debe de... ser a facultad. A ver, o berrómetro canto marca. Eu me dixo unha cousa. 128,7. Está trocado. Eso non vai ben. 0,7.
128,7. Bueno, Armando, toca a ti. Ata o momento, 128,7. Vai ela, Veña ahora un bo berro aí, largo, potente. A ver, Séñalle aí como Armando. se fai. Sabes o que vas berrar? El que sabe. A ver o que arma Ven, Armando. dalle. Pero casi morro este home. Sí, señor. ¿Cuánto da? 132,1. E creo que o máximo da máquina é 130. Que me Reventache la máquina. Vaya fol, Dixeron, Eso sí non que me é dá por fol. tempo, sí, Xa señor. falaremos con Carlos Núñez, con no, Seivane Budiño, para É que que... me dixeron pola tarde, o máximo é 130, e dou 132. Entón está mal tomar Reventou. sempre todo aquí. Fina, a ver si superas os 132 de Armando. Fina, suerte Vai- na vida. Cuidado con Fina que me dixo A ver. antes, teño asma. Veña. Tes asma? Aí vai Fina. A ver, arrima. Moi Unha tiruxo ben ben. posado. Moi ben, moi ben. Espera, que a ver si temos ganador. 149. Quero que repetir. A ver, porque Non fallou, bateu. foi a É que máquina. está premendo os botós, Dalle. non premas. Agarra o chulo, tranquila. Tipo, concéntrate. A turuxa moi ben, Moi ben. A turuxa moi ben, que non era Atención, dado antes pode da ver gañador, turuxa, ¿no? Moi ben, Fina. Uy, ¿Qué? estuvo moi axustado, Canto? Estuvo moi axustado. 131,7. Pasaxe dos 130. Moi Casi. ben. Bueno, O caramba, sea, que Marta, peor que foi foles Gallo. hai aquí, Oye, o Bueno, gañador indiscutible da noite, por sí, supuesto. señor, un fuerte Un aplauso para o aplauso. O gañador. gañador da Cuca. Pero moi ben secundado no podium por Marta e por Fina. Moi ben. Un aplauso grande. A ver, e a entrega dos trofeos, por Cuncas. favor. Onde están as Cuncas? Voy Vai a por elas, buscar. voy por A elas. entrega dos trofeos. Queredes fillos? Hai para todos, Sí, señor, un aplauso grande para sí, sí, Marta, queremos. Veña, dámoslle para todo. Armando e Ay. para Fina. Nada. Moi ben. Oye, e moitísimas gracias, sobre todo, pola vosa simpatía. Moi ben.